está moi preocupado por dous temas que encabezan a actualidade. Os presupostos e o que está a ocorrer con Andy e Lucas. O único bo de todo isto é que xa sabemos diferenciar quen é Andy e quen é Lucas. Ou non? Se lle digo Andy e Lucas, que se lle ven á cabeza? Son uns cantantes. Dúo musical. Parece de cantantes, non? Sexa algunha canción? Son de amores. Vamos a ver. Promesas, promesas que dan la vida. Pintaron pajaritos en el aire. Sí, sí, sí. Hombre, Andy e Lucas, pues dos que cantaban e que se separaron. E iso? Ustedes saben que está a pasar entre eles ahora? No lo Non está a posto. E saberías distinguilos se os poño aquí diante? Sí, son ellos, claro. Pero cal é cal? O daqui da esquerda é Andy Lucas e o outro non me acordo o nome. Ahora xa me pillaches. No, este é Andy. Andy solo, este é Lucas. Andy está máis rellenito. Este Andy e este Lucas. Este es Andy y este es Lucas. Ao revés. É ao revés, ves? Andy es el delgadito y Lucas es el que le pasó eso de la nariz. Paráronse agora non hai moi bo trato. Sabes por qué? No, no tengo ni idea. Por problema de cartos. Rico, dinerico. Por problemas con un manager, puede ser, algo así. Algo de discusión e tal. Sí. Non sei se é que queren cobrar uns cartiños a maiores, porque tamén se trata moito deso. Llevan anos xuntos e ahora de repente, pumba. Vale. Ti queres que sigan xuntos, verdad? Sí, claro, son moi bons cantantes. Ou unha parexa que leva aí 20 anos casos e sepáranse. Porque todo rompe. Son cousas que pasan,